Ola, que tal? Moi boa tarde, moitísimas gracias por chegar incluso antes que min. Eu teño aquí acomodadores, deben de ser os acomodadores que veñen a arrumbar as sillas. Aquí na miña terra dice, cando alguén chega moi cedo a un sitio, di que vas para arrumbar os bancos. Sabes, para cando chegue outra xente que teña xa os bancos postos. Hola, José Luis, que tal? Desde Buenos Aires esperando. Moi boa tarde, José Luis. E tes feito o cafeíño? Hola, Cris, que tal? Desde o Jaliñeiro. Son os minutos máis largos. Ai, que guai, son os minutos máis largos do día, non dan pasado. Os minutos de esperar a que sean as 8 en punto, non? Ai, que bueno, Cris. Que boa eres. Dedo para arriba, señoras personas que son de 7 mirando, só hai 3 dedos para arriba e non pode ser, Así que, mima, que pouquiña xente, 7 personas. Entendo que non a xente terá máis que facer, pero bueno, a estas horas non é hora ainda de poñerse a televisión. Hola desde Amoedo, con chuvia. Aquí leva con chuvia Celi, sabemos que non me acordo cantos días. O millo sin coller, as cousas que non me dou tempo a arrancar xa están podres, pero miro para eles e digo, bueno, mañán a ver se non chove. Non deixa de chover. E o peor aínda é que hai unha densa néboa que non deixa nin respirar, porque fai calor. As baixas presións atmosféricas non deixan que suba para arriba, e temos aquí un vao que parece que estamos en unha ducha eterna. Hola, que tal? Hola, que tal, Mercedes? Hola desde Moedo, con chuvia. Eso, tamén, Celia, aquí tamén. Non te olvides... Iso é verdad, Cris. Que di, Cris? Deixa que chova cada cousa no seu tempo. É verdad. A ver, unha vez un home preguntou ao home do tempo que tempo viña, o home do tempo dixo ao home que lle había que dar tempo ao tempo, que o tempo sin tempo non viña. E ademais, cando chove, está tempo de grelos. Bo tempo para a verdura e todo eso, pero bueno. Hola, Nuska, desde Zurich. Un abrazo desde aquí hasta alá, tamén outro para ti, Carmen. Encantada de terche por aquí. Boa tarde desde San Froilán. Temos a alguén por aquí dende San Froilán. Ah, que guai. E que tal se aguantou o tempo? Porque me dá moita rabia que haga tanta festa e que chova moito, que non vos deixe facer as cousas. Boa tarde desde Brasil. Dilce Xavier. Moi boa tarde. Estou tan aburrida que levo toda a tarde a comer. Suele pasar. Eu tamén estou sobrealimentada hoxe porque, aparte, hoxe fixen o cocido. Prestaba o día, tiña gana e fixen o cocido. E ainda estou en plena digestión. É iso que xa fai 7 horas que comín. Hola, Nuska, aquí en Baiona chovendo. Pois nada, pois como en casi todos os currunchos de Galicia. Buenas tardes desde Cáceres, Belén. Seguro que en Cáceres non llueve. Hola, guapa, aquí estoy. Soy Marisa, desde A Coruña. Moi boa tarde, Marisa. E Elvira, que tamén chega a tempo. He llegado a tempo. Sempre se chega a tempo. Moi boa tarde, querida xentiña. Como me gusta ter aquí unha chea de xente, Dios mío. Hola, saludos desde Lugo. Hola, que tal? Juanillo, moi boa tarde. A ver, ¿cuántas Alicias somos hoy? Pedro Serrano, gallega? Sí, gallega, de Galicia. Moi boa tarde. Hola, podesme dicir cando se pode podar un magnolio grande? Boas, desde Ordes. Os magnolios agora ainda están acabando de botar as flores e os capullitos estes que botan. Haberá que esperar a que teña menos actividade, que non sei moi ben cando é, pero o magnolio é de inverno, así que supoño que se podará antes de principios de primavera, o sea, entre xaneiro e febreiro, antes de que empece a pujar. Hola, desde Ferrol, con chuvia tamén. Hola, Isabel, que tal? Chuvia por todos os lados. Bueno. Hola, Nuska, desde Carballo. Hola, Margarita. Mira, moi boa tarde. Aquí, por Portugal, tamén a chuvia e niebla. Igual que aquí, Carla. Moi boa tarde. Miña querida curmán portuguesa. Oliña dende Santiago. Hoxe tiña unha pregunta para ti, pero oído a pregunta de onte de Zas no directo da Radio Galega, xa teño resposta. Non me vale, Xavier. Vólveme a preguntar aquí, porque ao mellor hai xente que tamén ten esa dúda e non está de máis que a preguntes. Pero oín a pregunta de onte
no directo da radio. Vale. Volveme a preguntar que non hai problema. Hola, Nuska. Soy Rosalía desde Avilés, Asturias. Es la primera vez que entro en directo. Muchísimas gracias, Rosalía, por estar en el directo e por hablarme. Que eu sei que hai moita xente que estades aquí no directo e que non me falades. Non, porque vos dá corte escribir. Dádelle pa diante, escribide como se isto fora un chat de, non sei, da AMPA ou así, que cada un pon o que quer, pois, algo así. Nuska, o chayote pódase ao ras. Rosario, o chayote non o tes que podar, porque vai a facer o que el lle veña en gana. Hola, Nuska, desde Ribeira, desde aquí do lado. O chayote non se poda, e menos agora, porque o chayote está dando fruto agora en otoño hasta inverno e non se pode podar agora. Entonces vamos a deixar que bote o fruto e cando lle veña o terrible inverno por encima, xa el tirará as follas e as ramas que non quere. E as ramas que el considere que son boas vainas a formar en madeira e vainas a deixar para o ano que ven. Así que a chayate non se lle toca, a non ser que che moleste. Se che molesta moito na alambrado ou así, claro, tens que cortar uns cachos. Pero en principio non o podes. Hola, que tal estamos? Por aquí chove. Vanche a censurar, Susanita, porque as palabras estas así tómanas a mal. Hola, desde Ferrol, aquí limpiando escaramujo de rosa mosqueta para mezclar con aceite de almendras. María Luisa, ponnos receta e ponnos para que o faz. Para que queres os escaramujos de rosa mosqueta? Bueno, eu sei que supoño para facer aceites esenciales, para facer cremas, para facer cousas de untuar e tal. A pregunta de Xavier era cando se sementan as cebolas. Hai cebolo de inverno que só podemos sementar desde otoño e inverno, todo inverno. Non é un dialecto, Samuel. Que dialecto é este? Non é un dialecto, é un idioma e se llama gallego. Soy de Galicia e hablo el idioma gallego. Boas desde Fonsagrada, falando de podar, cal é a fase da lúa? Pa que? Pa podar? Depende, hai plantas ás que non lle afecta a luna. Que é o que queres podar? Pero si sempre en menguante sería mellor. Boas desde Boiro, hoxe collín os meus primeiros boniatos. E que tal estaban, Cris? E fixestes como che dicen de non arrancar a planta? Porque se escarabelles así, xa podes coller uns poucos. Hola, Nusquiña, desde os Tilos e recién chegada de Escarabote, onde choveu a mares. Estuvestes aquí uns días de vacacións logo, non? Por aquí en Escarabote. Buen día. Hola, Nuska. Cristina, desde Teo. Moi boa tarde, Cristina, desde Teo. Yo termino de ver el vídeo de mediodía e el... Blanqui, é que sabedes que pasa? Que hoxe, ao acabar de comer, fixemos un directo máis miña nai. Claro, estivemos como 1 hora e media ou así, entonces estuvo vendo o directo con miña nai e agora enlaza co directo este. O sea, un día de directos, tampouco non hai moito máis a donde ir, porque aquí está chovendo, está un día moi cativo. Un maciñeiro plantado deste ano é a primeira masanseiro plantado deste ano é a primeira masán, se lle quita ou é mellor deixala? Non a deixas para nada, esas son historias de antiguas, pero unha masanseira que ten unha masán non a quere para nada. Podes lle quitar e podela comer, non pasa nada, porque se lle deixas aí nin a vas a aproveitar ti, nin a vai a aproveitar a masanseira. A masanseira non quere a masán para nada máis que criar sementes para reproducirse, pero como non é o que queres, pois podes ya comer. Dísme que truco hai para ver a celda das abellas no plato. Non é truco. Pos mel, agua, mellor o plato que sea blanco para poder ver ben, porque se é un plato que evidentemente é moi oscuro ou ten moito colorido, flores e cousas así, non o vas a ver ben. Pero se non, eso, faz así, e salen as celdas dibujadas.
A min encántame, que é unha cousa que me encanta. Dadelle ao me gusta, por favor. É verdade, 180 personas e solo 63 me gusta. Así que, porfa, idelle dando o me gusta. Hola, saludos desde Argentina. Hola, que tal? Moi boa tarde. Aí está. Nusca, as calabazas, piel de cacahuete, cando se sabe que están maduras? Cando a planta, Andrés, cando a planta non ten máis vida ou cando a calabaza ten o seu pescosiño, o tallo que está unido á planta, está como color castaño, porque se está verde, aínda está crecendo. A ver, a calabaza cacahuete, piel de cacahuete non, calabaza cacahuete, que ten forma, ou violín, non? Que son estas así, con forma así. Se aínda teñen o cuello que o une á planta verde, aínda está por crecer. Aínda que ela este asado color amarillo e tal, por dentro vai a estar moi blanca, vai a estar inmadura e non vai a ter un sabor rico como suele ter. Entón, millor que estea o cañoto seco. Podelas guardar durante todo o ano. Pódese botar o esterco das galiñas na composteira? Por suposto que sí, e demais, é un millor esterco para botar na composteira, porque o esterco das galiñas, si o botas directamente á terra, para abonar directamente, ao millor leva algún tipo de ovo de escarabajo ou de cucaracha, porque sabedes que son bichos que lles gusta o esterco e poden poñer aí ovos. Entón, ou pode levar algún patógeno tamén, que nós non o vemos. Entón, a mellor maneira de usar o esterco é que estea compostado. Eu tamén o boto á composteira, pero que conste que ás veces, por exemplo, a verdura que lle vou a dar ás galiñas, sí que tamén lle podo botar un pouco esterco das galiñas, porque como non é para comer eu esa verdura, que é para elas, non me importa. O humus líquido de miñoca pódese guardar? Sí, claro. E se é así, canto tempo dura? Luís, o humus líquido das miñocas, o que se recolle, o lixiviado das vermicomposteiras, unha vez que che empeza a producir é como continuo, non? Ti podes estar recollendo é que non sei o grande que é a túa vermicomposteira, pero podelo estar recolectando pois como uns 2 litros cada 3, 4, 5 ou 6 días. Eu recomendoche que así como o teñas, que lle botes á terra, que lle botes ás plantacións, porque nunca vai a ser moito. Non lle botes puro, polo menos rebaixo 1 litro de humus, de lixiviado, a 2 ou 3 litros de agua polo menos, porque se son plantas novas rebaixo moito máis, vale? 2 ou 3 partes de humus por 8 ou 9 de agua, o sea, cantidad. Pero se é unha planta que xa está grande, que xa está asentada nesa terra, que xa ten fruto, pero queres axudarlle un pouquiño máis, eu recomendoche que, así como teñas humus, que xa o utilices. Pero a túa pregunta é se se pode guardar. Por suposto que se pode guardar. Ben pechado, en unha garrafa que non lle dea, que non sea transparente. Sabes, esas que son opacas? Ou que sean, por exemplo, de un color, ou azul ou así, que non deixe pasar a luz, para que a luz non deixe, que non permita que proliferen bichos, non? Nin bacterias, nin hongos, que é moi fácil que se podan formar hongos, e para evitar tamén que fermente. Entón, vamos a metelo en unha garrafa que non lle dé a luz. E telo que guardar, non che vou dicir que o gardes na nevera, evidentemente, pero si guardalo en un sitio donde non lle dé a luz do sol, donde non teña moito calor, o sea, ao lado dunha fonte de calor, non. Por qué? Porque o pode axudar a fermentar, e non queremos un fermentado, ou pode chegar a pudrir tamén. Entón, o que vas a facer é guardalo en un sitio oscuro, no fondo da bodega, e podeche aguantar ben, pois, 2 ou 3 meses, ou con todos os poderes activos. Que pasa? Que depois, se o gardas máis tempo, se o gardas ben, que non lle entre o aire, que non lle dé a luz do sol, que non este ao lado dunha fonte de calor, podelo usar nos 2 ou 3 anos seguintes, pero xa non vai a ter
tantas vitaminas para as plantas, digamos, como se fose fresco, pero mal non vai a ter. Agora, se ti ves que tes moito humus lixiviado de miñocas, non? E non o queres botar á terra porque agora chove demasiado e sería como unha pérdida de nutrientes porque vai a ser lavado pola chuvia e non tes repolos nin frutales o que botarlo agora mismo, o que podes facer tamén é botarlo á composteira, porque donde teñas o compost e lle botas un lixiviado de miñocas, o que vas a conseguir é como darlle vidilla, que se descompoña moitísimo mellor, valo como a reactivar na súa descomposición e vai a ser como un proceso moitísimo máis rápido, porque, por exemplo, se a composteira ten moita materia seca, non ralentiza a súa descomposición, volvese como máis lento, non? Por iso hai que buscar sempre o equilibrio entre carbono e nitrógeno, cousas secas e cousas verdes que lle botamos á composteira para que non se frene a descomposición. Pero se ti tes, por exemplo, un lixiviado de miñocas ou un fermentado calquera de plantas como como se di? Bueno, un fermentado de ervas vai a reactivar a descomposición da composteira, o sea que na composteira sempre vai a estar genial. Onde se pode jardar o marmelo para que non colla moho? Dolores, entendo que se che colle moho o marmelo é porque lle botas menos azúcar do que debería de ter, porque o marmelo estás te referindo a membrillo, non? Me entendo. Iso é porque non lle botas o azúcar que deberías. O membrillo leva para facer esa carne resistente durante un ano sin ter que jardala en ningún sitio especial, máis que sea no fresco dunha alacena, tería que levar 1 kilo de fruta e 1 kilo de azúcar. A min tamén se me fai super dulce e non o trajo, entón botolle como se fora casi para unha mermelada, o sea, un 60%, 50-60% de azúcar. E iso fai que poda coller moho. Por que? Porque non ten o azúcar suficiente como para conservalo, porque o azúcar é un conservador natural de mermeladas e de membrillos. Pero claro, se non lle botamos o adecuado, mengua, o sea, é menor o tempo que se aguanta ben fresco, sin moho. Entón, se neste caso, se lle botas menos, unha vez que o tes feito, pódelo congelar e queda perfecto, non se lle nota nada, porque ao ter azúcar non cambia nin a súa textura, nin o seu sabor, nin nada. Ti unha vez que o teñas feito nos teus tuppers, tápalo e ao congelador. E cando o queiras quitar para consumir, quítalo como 2 ou 3 días antes e mételo a descongelar na nevera, pouquiño a pouco, sin prisa. Entonces, pois, esa é unha maneira. E se o queres conservar solo por uns meses na nevera, tamén che aguanta ben. Agora, se o queres conservar como se conserva normalmente o membrillo, que está na estantería do supermercado, ali ao lado do chocolate, durante 2 anos, iso é porque ten moitísima máis cantidad de azúcar. Entón, eso. Quero saber como se fai a mermelada de castañas, que sei que está moi boa. Pois mira, Cristina, eu nunca a fixen, pero me imagino que como a calquera outra, pero non entendo eu, facerás como unha especie de puré. E pasalle unha cousa como a mermelada de masán, non existe mermelada de masán, porque cuaja dunha maneira diferente e o que facemos é como unha especie de compota de masán. E as castañas, mermelada non. Podes chegar a facer como unha especie de compota ou carne parecida como ao membrillo. Se lle añadimos pectina e máis a cantidad axeitada de azucre. Pero nunca fixen eu mermelada de castañas. Bueno, ni nunca fixen, ni nunca probí, non sabía nin que se facía. Boas tardes, Nusca. Deime de conta, hai pouco que confundo o eneldo co hinojo. Podesme aclarar para que sirve mellor cada un? Gracias por todos os teus consellos. A ver, o hinojo é máis parecido ao anís. O eneldo ten como outro sabor. Sí que sabe tamén a anís, pero non deixan de ser como uns fiiños que se usa como condimento de comidas, de sopas, de salados, de salteados, en crudo tamén, en ensaladas, en ensaladillas tamén se pode botar.
E o hinojo é o que nós lle chamamos os anises, que non é o mismo, porque hai anís silvestre, que a súa raíz é unha raíz convencional como a dun repolo, e despois o que o hinojo fai como unha cebola, aínda que bota a mesma flor, a mesma folla, se usa para o mesmo, e as súas sementes son idénticas ás dos anises silvestres que encontramos nas beiras das cunetas, e o hinojo tamén se lle come a cebola. Bueno, plántase de feito para comerlle a cachopa de abaixo, que é como se fora unha cebola, non? E os anises, tanto os anises como o hinojo, pódense usar para facer infusións. Teñen, o sea, pode ser digestiva, antiinflamatoria, vai nos axudar sempre como drenante, como relajante, e úsase sobre todo para cociñar as castañas, tamén, claro. A ver, Nusca, con mayúsculas, a ver aquí, eu envaso ao vacío e meto no congelador para que non colla sabor. Envasar ao vacío en cacharros de envasar ao vacío. Bueno, a ver, tamén está ben, pero tampouco non creo eu que colla moito olor por poñelo sin envasar ao vacío, quero dicir, Pero, bueno, está ben tamén, claro, é unha medida máis que se pode tomar. Chego tarde. María Souto, pois explicacións, a nós danos explicacións de por que chegas tarde. Ola, Nusca, cando poidas fai un vídeo de mermelada de pimentos dos asados que fai Lolo. Mira, Mari Carmen, xa tiña pensado facela, vaiseme a pasar o tempo dos pimentos, que teño os pimentos, agora xa non están fermosísimos como fai un mes, e ademais chove moitísimo, pero sabes que pasa? Estou sin forno. Teño o forno estropeado, teño encargado un, teño que comprar un novo, pero estou sin forno, que demais mima, pensín tanto na mermelada dos pimentos que a teño que facer. Ademais, quero vos facer as dúas, a ver se podo incluílas no mesmo vídeo, pero vou a facer as dúas mermeladas, porque non saben igual, nin se fai igual. Hai unha que se fai cos pimentos xa directamente na tarteira con azúcar, e despois hai a de pimentos asados, que para min aquí está, bueno, que esa é riquísima, para min é a millor. Vinte na TVG co Kécer. Moi ben, e teño que dicir cos caretos que puña a presentadora que non lle gustaba, me parecía unha falta de respeto, a miña opinión. Bueno, a ver, a presentadora, todos sabemos que Eva non vai a estar a mentir, ela está ali para dicir o que pensa. Bueno, a mí non me parece unha falta de respeto, o sea, se non che gusta, é que aprobe. Aprobe, a verdade, ainda boa é que aprobou, que o probou e que foi capaz a trajalo. Pero que eu entendo tamén que se de primeiras, se probas o kéfir así, que che vai a saber como un ácido e un pouquiño non amargo, pero que non é dulce, para nada, non ten cero azúcar, porque é leite sin lactosa totalmente, ainda encima fermentado, ten un pouquiño como de acidez dun fermento normal, bueno, Eva, no, a súa cara é un poema, o que pensa di o saca cara, entón, pois, bueno. Nusca, eu pregunteiche pola Vermi. Que guai! Bueno, María Mirad e todas as persoas que esteades aquí que me escribistedes á radio. Moitísimas gracias. Non sabedes a satisfacción que me dá chegar ali ao programa de radio e que me digan, mima, é que consultas de todo tipo, é que agora xa non só escriben mensajes, xa mandan fotos, mandan vídeos, mandan audios, mandan de todo, Nusca, pero ti tes unha recua de seguidores e eu, presumindo de seguidoras, que me mandan preguntas á radio. E non vos olvidedes que estou todos os jueves na radio. E calquera consulta que teñades, podedes enviar á radio, vou na contestar en directo. Agradecida de que mandedes as vosas cuestións, porque, non sei, é moi guai chegar ali e sentirse pois apoiada e querida polo teu público, non? Pois se chegar ali e dixeran, se non hai ningunha pregunta para ti, Nusca, non entrou ningunha pregunta, pois había de dixir eu, bueno, pois nada, pero sí que me agrada moito e quero vos agradecer aquí, en directo, a todas as persoas que me mandastedes
preguntas ou cuestións que teñades á radio, porque me apoio, síntome moi apoiada, de verdad que douvos moitísimas gracias. Aquí María preguntoume pola vermicomposteira, acórdome perfectamente da pregunta, máis ou menos o que lle dixen, non? Que lle cheiraba e fixen un cambio por unha como a túa, que a outra era comprada, que era de plástico, e agora non cheira cando lles boto a comida, pero como sei que están ben. Cando lles boto comida, que comida lle botas, María? Porque a mí cando dixedes comida dame un pouco de repeluxe. Botaslle masáns podres, un cacho de calabaza que está media pocha, iso é o que comen as lombrices, non lle botes comida cociñada, digo. Como sabes que están ben? Sabes que están ben porque están por ali comendo. Ti, na vermicomposteira, pousas unha masán que está media podre, e dali a unha semana vai mirar esa masán. Ti levántala e dentro desa masán ten que haber, pois, mínimo 200 lombrices metidas dentro desa masán, porque as masáns encántanlle. Bueno, a piña, as cascas da piña, cando estonas unha piña, chiflalle, porque sei que cando lle boto van todas para ali, o sea, móvense de toda a vermicomposteira, mira que ainda teño unha vermicomposteira grande, e botolle moitísima variedade de frutos, de legumbres, de hortalizas, pero cando lle boto piña, caquis, que se me puxeron malos, ou masáns podres, esas son as súas 3 cousas preferidas, porque cando vou dali a uns días, non hai ninguna polos outros lados, están todas debaixo do que vos digo, non? Ou unha casca de piña, xuntanse ali. Como sabes que están ben? Sabes que están ben porque viven, porque se reproducen, porque hai vida. Ti abres esa vermicomposteira e está chea de bichiños, non só de miñocas, non só de bichocas californianas, non? Senón que hai moitos bichos, insectos, iso é bo, o sea, é moi bo. O único que non é bo na vermicomposteira son as formigas. Por qué? Porque as formigas non van comer a comida que ti lle botas ali, aparte de que está podre, e as formigas o que buscan é comida, alimentación máis ben seca, non? Sean de follas ou cachos ou sementes, pero secas. Entón, se hai formigas na vermicomposteira, o que están facendo é ir a comer as lombrices, que comen lombrices, atácanlle, mátanas, absórbenas e lévanas entre 7 ou 8 formigas, collen unha bichoca e lévana para torar en cachos e así métena no saladoiro, como aos porcos. Bueno, iso que sepades que o único bicho na vermicomposteira que vos ten que alertar un pouquiño son as bichocas. Sube o vídeo, o kéfir engorda. Como calquera outro alimento. Cris, o kéfir pódelo facer con leite, ten que ser sempre con leite vegetal, o sea, perdón, con leite animal, dame igual que sea de cabra, de ovella, de vaca, de búfala, dame igual o leite, pero ten que ser de animal. Por qué? Porque é o único leite que ten lactosa, que ten ese azúcar do que se alimentan os nódulos de kéfir. Entón, o que si podes escoller é que sea leite enteiro, semidesnatado ou desnatado. Eso sí que o podes escoller. Entón, engorda. Os nódulos non se alimentan de grasa. O sea, que se ti pos a facer no kéfir leite enteiro, vas a tomar kéfir de leite enteiro, con toda a súa grasa. E se o faz con leite desnatado, pero con lactosa, sempre con lactosa, pero con leite desnatado vas a obter kéfir de leite desnatado, o sea, sin tanta grasa. Entón, engorda, pois vai a depender. Sube o vídeo desta semana cando foches á tele, que non o mirei porque traballei de tarde. Mira, Celi, estaba pensando, porque ademais reíme tanto, pareceume tan divertido o programa, porque ás veces vou á tele e fago un programa, pois, normal, non sei, pois vou dicir o que iba a dicir, todo sale ben, entra alguén en directo, pasa unha pregunta, contesto e tal, e está ben. Pero é que o desta semana reíme, pareceume super divertido, non sei, o ambiente era diferente, era un viernes, non sei, pareceume moi divertido. E si que o vou subir, pero penso que hasta lunes non o poñen, porque o colgan no programa deles, o sea, ti se miras polo programa
Pódelo ver, agora mesmo pódelo ver, o que pasa é que eu penso que ainda non o podo nin... Non teñen subido, A ver, serían moi rápidos porque foi un viernes e esa xente traballa de lunes a viernes solo. O programa acaba ás 7 da tarde e me imagino que non estará, pero prometo que o vou poñer porque tamén me gustou a min, no de baixar e no de subir ao meu aquel. Preguntei no Facebook quen tiña que decir e nadie dixeron Nusca ti naciches para comunicar. Bueno, polo menos aquí no meu canal, sí. Moitísimas gracias, Susa. Eva, eu comeu leite mazada, é estupenda, fai espectáculo. Eva non comeu leite. Fai espectáculo de calquera cousa, a verdade é que sí. Que Eva... Ainda que querer como é que Eva non se lle pode dicir, non se lle poden achacar nada, porque é tan visceral, é tan natural, é 0,0% artificial que hai que querer como é, porque non, Dios mío, non apantalla nada. O sea, o que di é porque o sinte é listo. Eu preguntei polo Facebook quen tiña que decir, ela, María Souto. A ver, vamos a ver. María Souto. Unha cousa é que eu non lle mande a ninguén que decir, nin nada, porque non podedes imaginaros a cantidad de cousas diferentes que me pedides. Sementes, plantas, esquejes, kéfir, pedidesme de todo. Eu non me podo dedicar a parte que eu onde vivo non hai correo, o sea, non me podo dedicar a estar todos os días a empaquetar as sementes para esta persona, os esquejes para aquela, mandarlle o kéfir para non sei onde. Eu non o vou a mandar. Pero, joder, María, un día que veñas por aquí por Ribeira, pídesmo, é o que eu ten, María Souto. Pídesmo e deste collelo e doucho eu. Bueno, avísame, porque esta semana dinlle 2 personas e que din sin el. Entón, teño que esperar a que me mede. Bueno, teño algún congelado, pero teño que reactivar. Ti avísame. Pero dura pouco o da radio. Xa, pero, bueno, eu vou moi contenta, a ver, depende do tempo que teñan, porque, a ver, a radio é en directo, entón, teñen o tempo que teñen un pouquiño máis, bueno, pois méteme un pouquiño antes, pero aquela hora en punto, o sea, a 5 en punto teñen que acabar, porque entra como o bloque de, son las 5 en punto, noticias en Radio Gallega, tal, e as noticias teñen que ser a aquela hora, entón, a ver, Nusca, ya te envía lo de los escaramujos, es moi hidratante. É para beber. Bueno. Los fresales, ahora que hai que hacerles para el año que estén bien. José Manuel, tesme que dicir de onde eres, porque depende de onde eres, podo che dicir o que facer cas plantas de fresas. Non é o mismo que esteas, imagínate que me dis, pois son de Zaragoza, ou de, non sei, máis do sur de España, diríache, deixas estar porque aínda están dando fruta, aínda vas a conseguir fruta. Se eres máis daqui do norte, pero da beira do mar, como son eu, que temos un clima bastante atemperán, agora mesmo tamén van a seguir con fruto, e poden seguir con fruto ininterrumpidamente hasta enero, polo menos, que depois en enero sí que entran máis fríos e así intensos, entonces deixaría. Pero, se eres, por exemplo, do interior de Ourense ou así, pois, ao mellor, se deixaron de producir e incluso poderíamos empezar a sanealas. Teño un vídeo aquí no meu canal de YouTube que pon como sanear as fresas. Eu normalmente fago en enero, febrero, pero dependendo de onde sea, só podes empezar tamén a facer agora, noviembre, diciembre, porque quedan aletargadas co frío, non? Entón, depende. Dime de onde eres, José Manuel. De todos os xeitos, recomendoche que mires o hidratante para la piel. Ya me parecía a mí, que me tiña toda a pinta de que era. Graciñas, lo miro. Sí, para coidar as plantas das fresas teño 2 vídeos. Como coidar as plantas das fresas e como sanealas. Son 2 vídeos, pero, bueno, recomendoche que vexas os 2 porque vanche a axudar cas túas fresas. É de verdad que é moi necesario, porque, mira, eu teño as mesmas plantas de fresas
Desde fai non sei o tempo que é, o sea, non son as mismas porque son como fillos que lle van salindo. E para min é totalmente necesario levantalas todos os anos, pero todos, sin excepción, aínda que sea que che colle o toro marzo. En marzo aínda estamos a tempo de levantar as fresas, porque se deixamos que todas queden así, todas xuntas, son tantos fillos que non van a ser capaz de dar fresas boas, grandes, uns fresóns bons. E o que fan é achicarse, tanto en froito como en follas para facer a fotosíntesis, que tamén as necesitan. Entonces é moi necesario levantalas, sanealas e volvelas a plantar. Entón, hai que mirar os vídeos, José Manuel. Hola, Fernando Gastaldi. Hola, Fernando. Nusca, estou a tempo de plantar grelos. Vivo en Pontevedra. Por suposto que sí. A ver, dice que o normal, o máis axeitado para os grelos é plantalos na menguante de agosto, cando se sacan as patacas, xa se plantan os grelos. Deberíase de plantar en polvo. O que non podes plantalos, ou sea, podes plantar, non sei, casi todo o ano non, no verán non, porque é unha verdura que non soporta o calor, pero durante todo o inverno, a primavera, o otoño, pois sí, a primavera xa non, porque xa se facerían grandes con calor, e non é posible. Pero otoño e inverno, sí que se pode. O único que tens que ter en conta é que non podes plantalos, o sea, cando falamos de grelos, bueno, depois falamos deso, o que non podes é plantalos en un terreno que cando chove quedan encharcado, que ao acabar de chover non estea esa terra solta, porque senón non van a ir arriba. Vanseche a facer, como sería, aquí díselle a nevarse. A nevarse, que me mandou unha persona tamén, non sei se estará por aquí no chat, encantaríame darlle as gracias. Hola, María del Carmen, non chegas tarde, chegas puntualísima, porque estás aquí. Gostaríame darlle tamén as gracias personalmente a outra persona que tamén mandou unha foto á radio e máis un mensaje. Entón, cando cheguín enseñaronme a foto, tal, dixo, que guai. Entón, pois, pasáballe iso, que as tiña en un terreno e a nevábanlle. Tiñas así pequeniñas e amarillas. Entón, o terreno ese é demasiado mollado. Podes plantar ravisas, porque non se poden sementar grelos que non existen, aínda que na caixa poña grelos, iso só significa que é un tipo de rabisa que grela moi rápido, o sea, que bota unha flor moi rápido. Por eso hai que... Por eso pon no paquete grelos, pero realmente é todo ravisas. Teño navicol, xa o podo trasplantar. Eu ainda non sementín, Cristina? Claro que se pode trasplantar. Tan pronto como teña como 10, 15 centímetros, xa podes trasplantar a navicol. Eu teño as coles, pero ainda non sementín navicol. Mira que me gusta, Mira que me gusta a navicol, que hai xente que di que... A min encanta a navicol. María Souto, de onde eres? Se eres de cerca, douche o que decir. Celi, doulle eu tamén, que ademais ven aquí a Ribeira moitas veces. A ver, María Souto, manifiéstate ou se te fotes. Gracias, lo mismo, estou a tempo de plantar grelos. Estás a tempo de plantar ravisas que grelan rápido. Navicol, María... Desde Argentina, vos consumís kombucha. Non suelo consumila, pero sei o que é. Non me dá a vida para tanto, pero teño en tareas pendientes de poñerme a facela tamén. Buenas tardes, son de Ribeira. Moi boa tarde, eu tamén son de Ribeira. Pero de que Ribeira eres ti? Rosmari. Rosmari, judía, de aquí de Ribeira, dos judíos toda a vida. Moi boa tarde, hola. El popo fino, hola. Cando podo sementar acelgas? En que luna? Mira, ca selga tens que ter un pouco máis de cuidado, ves? Por exemplo, como unha lechuga, porque che pode ir a grelo de contado. E dunha selga queremos que non grele. Nunca! A poder ser. Pódela sementar tan pronto como acabe a luna chea. Ti imagínate, non sei como está ahora a luna, pero tan pronto como... Se hoxe é luna chea, mañán xa as podes sementar. Porque tan pronto como é luna chea, ao día seguinte, a luna xa empeza a devalar. Devalar, chamase luna en devalo, é cando a luna vai como perdendo menos a menos, non?
que non está aínda en menguante, pero sí que xa vai como cara ao cuarto menguante, non? Estou mirando como temos a luna ahora mismo, estamos en creciente. Hai que esperar. A ver, luna creciente. Aquí ponme que mañán é luna creciente. Pois tens que esperar a que sea luna chea. Espera unha semaniña máis. É moi rico. Douche eu se queres Navicol. Pero onde eres, Cristina? Que non vou ir a buscar a Pontevedra ou a Orense ou así, entendes? Que creo que teño semente, do ano pasado, pero teño que mirar. Pero, bueno, eso, chicos e chicas, dadelle o dedo para arriba, porfi, que non costa nada. Os que se lle destes non lle volvades a dar, porque senón quitádelo. Dadeslle unha vez, puñédelo. Dadeslle outra vez e quitádelo. Entón, non quitedes. Nos quiña non se me dan os puerros, non sei que fago mal. Mi mãe, que os puerros danse solos, danse como as silveiras. Vamos a ver. O puerro, a ver, que podes fallar. Mira, o puerro quer un terreno moi solto, iso para empezar. Se tes un terreno que está moi duro, moi machaquento, ou que se compacta demasiado, ao mellor ese é un fallo. Entón, vamos a procurar que as cousas que nasen debaixo da terra sean puerros, sean cebolas, o apio tamén, que non quere, aínda que medre para arriba, necesita tamén que estea bastante drenada, porque necesita que as raíces estean soltas. Vas a facer unha cousa, e ese é o problema, se tes unha terra moi dura, moi compacta, tela que mesturar. O mellor, o ideal sería compost do que faz ti na casa, non terra da comprada, porque a terra da comprada moitas veces ten demasiada materia de carbono, fibra de coco, non vas a favorecer moito. Se a túa terra é boa en nutrientes, pero o único que pasa é que está moi compacta, e os puerros, por iso ao mellor non che van arriba, que non o sei, tes que mezclala con compost, e se non tes compost agora mesmo a man, mézclalle area, compra area de canteira, basta a un sitio onde vendan materiales de construción con un capacho e dice, véndeme un capacho de area, que che vale €1 e pouco, o sea, non vale un capacho de area, non vale máis de €2. Se che cobran máis, estánche un pouco timando, estafando. Pero compras e mézclala ca túa terra para descompactala. A terra, a area, vai a conseguir que non se apelmase tanto a terra, que non sea unha terra moi dura cando lle chove e que non se faja dura. E á parte vai a aportar minerales que son moi difíciles de aportarlle á terra se é unha terra que é moi limosa. Se é unha terra limosa, seguro que lle faltan minerales. Entón, a area vaiche axudar. E outra cousa, tens que facer un reel para explicar o dedo arriba, si penso que hai xente que pensa que é un emoticono. Bueno, de todas formas mellorou, hai 160. O sea, cada vez que eu digo a xente ao mellor non se dá conta, di, voulle a dar, e dalle o mellor, pero bueno, está ben, está ben. Melipaz preguntou que era a navicol, non? Supoño. A navicol é unha verdura parecida ao grelo, pero máis dulce. Sí, é como se fora unha mezcla entre rabisa, porque ten máis aspecto de rabisa, e ca folla máis parecida á col, ao coleiro. E o seu sabor é como unha mezcla de rabisa e de col. Pero, bueno, sabe máis a col, pero é moito máis suave. O sea, é moito máis rápida de cociñar, incluso ti verdura de col ou as follas da parte da fora dun repolo teñen que cociñar 20 minutos polo menos, porque son duras de cociñar. Pero, sin embargo, a navicol é unha cousa parecida á espinaca. Bótala en agua fervendo, esa casi a podes comer, porque queda blandiña rápido. E ten un sabor a col, a verdura de col, de coleiro, pero un pouquiño máis suave. Entón, é moi rica. A navicol está genial. A min tampouco násenme e tamén ou grilan ou quedan sin engordar. Outra cousa que pode pasar cos puerros é que cando os plantades, eu penso que destos xa fixen algúns vídeos, pero vou a coller un rotulador, vou intentar facer un dibuixo dun puerro de cando compramos. Vamos a ver.
puerriño, cando compramos, ten así as raíces, e ten así unha pequena cabeciña, e despois aquí empeza a facer isto. Bueno, debuxando así a grosso modo. Imaginádevos que este é a planta do puerro. Bueno, haina que plantar xusto hasta aquí. Porque se a plantas menos, posiblemente este puerro non sea capaz de engordar ben, a medrar ben. Se a plantas só hasta aquí, o puerro fracasa. Pero se a plantas hasta aquí, e mirade que pouca é a diferencia, este puerro tamén vai a fracasar. Porque xusto onde confurcan as follas novas que empezan a salir, que salen como de dentro do puerro, fanse como sitio. Esta é a folla vella e a folla nova sale de dentro da folla vella. Sempre van a salir como así, da parte de dentro do puerro. Se enterramos esa parte, se a terra lle chega aquí ao puerro, aquí a primeira folliña esta que empeza a salir aquí, se lle chega aquí, este puerro xa vai a fracasar sí ou sí, porque vai a entrar terra en donde están salindo as follas e posiblemente a maioría deles non sean capaces de salir para arriba con follas novas. Entón, a miña recomendación, cando se planta calquera cousa, pero sobre todo cousas tan delicadas como o puerro, que ten que ser aquela medida, a miña recomendación é que despois de andar na terra, cavala, aireala, compostala, botarlle fertilizante que vos esteades acostumadas a botarlle ou o que sea, que a regedes. Aínda que chova mañán ou chova a noite, dá igual. Esa terra haina que regar. Pa que? Pa que asente, o sea, está toda a terra movida. Ti plantas unha planta, agora, imaginados, andades na terra, tendela opada, tendes unha terra solta, bonita, pa plantar, e vas e plantádela hasta aquí. Pero resulta que regades e a terra móvese, porque non está asentada. Entón, posiblemente esta terra faga isto e vos cubra a parte que non se pode tapar. Entón, ao mollar a terra e asentala, onde plantes a planta é onde vai a quedar. Entón, haina que mollar. Non sei, porque se vos grelan, os puerros pode ser por varios motivos. Pode ser que estivesen demasiado tempo, sabedes que cando vos venden os puerros, normalmente veñen en eses cacharriños que parecen petit suisse. Bueno, pois teñen un proceso de vida tamén. Se estuveron moito tempo nese petit suisse, imagínate que normalmente un puerro estaría para plantar en un mes e medio, non? 30, 40, 50 días, todo máis, para facer o seu trasplante. Pero resulta que botou en ese petit suisse 3 meses porque non o venderon. E pode ser que o tuveran demasiado tempo. Ese puerro sigue sendo máis vello, cada día é máis vello, aínda que non crece, porque non ten para onde expandir as raíces, entonces non crece, faise como unha especie de bonsai. Que pasa? O problema é que os bonsais fanse con árboles que poden chegar a durar 20 ou 200 anos, entonces non importa que estén en un sitio pequeno, pero un puerro sí, porque se a vida dun puerro é de 5 meses e bota 3 meses en un petit suisse, ese puerro xa é un puerro vello de 3 meses. Cando o plantas na terra, o que fai é espijar para arriba, rápido logo, non? Outra cousa, cando os puerros e o cebolo, cando os compramos, deberíamos de cortar, imaginadvos que aquí xa fai o cruce, non, das follas. Bueno, pois deberíamos de cortar estas follas hasta 1/3. Isto todo fuera, eliminado. Por aquí estarían as raíces e, bueno, plantaríamolo hasta aquí. Todo isto plantado. E todo isto eliminado, para que tanto o puerro como a cebola concentren toda a súa energía nas follas novas, en botar follas novas, en enraizar, porque así as follas, como ainda son chiquitinas, se non llas cortamos, vaise a dividir a energía que ten a planta, vaise a dividir en todas as partes da planta, nas follas vellas e nas raíces. Pero o que queremos nós é que concentre toda a súa energía nas raíces para se facer fuerte, para se facer unha planta fuerte, para que expanda as súas raíces e poda encontrar todo o alimento que necesita. Entón, se lle cortamos as follas da parte de arriba, tanto o cebolo como o puerro, cortamos a parte de arriba e o que vai a facer é
concentrar nas follas novas, pero son así de chiquitinas, van a comer moi pouco, van a consumir moi pouquiña energía porque son moi pequenas. E van a concentrar toda a súa energía nas raíces, en botar raíces, en expandir as raíces, en buscar nutrientes para facer unha planta grande o máis rápido posible. Entón, iso tamén é un punto. Tamén nos tens que explicar, hola Fátima, con que Cris falas? A ver, eu fun unha vez á playa do Vilar, unha vez sola, a Ribeira, á playa do Vilar. Pois avísasme, María Souto, avísasme cando veñas, e xa cho dou eu. Hola desde Argentina, hola Fátima con todos... hola a todos desde República Dominicana, hola Milagro, encantada de terche aquí con nós, moi boa tarde. Eu tampouco sembro, que os que compro sempre me grelan, porque ese pode ser un dos motivos. Tamén tesnos que explicar como se apañan os grelos, é a navicol. A navicol pode arrancar de raíz, porque se dá moi ben e crece rápido, o sea, crece como máis expansiva que unha rabisa, non? A rabisa, digamos, que medra un pouco así para arriba e hasta que fai grelo non abre as follas. Entonces, é diferente. Os grelos, a ver, o grelo, dependendo como teñas a horta na que o plantastes, pode ser que estean moi xuntos, moi mestos. Se é ese o caso, sabes de que son rabisas, deberías de arrancalas de raíz. Perdón, porque é bo rarealas para que teñan como máis espacio as outras. Entón, arráncalas de raíz, cortas a raíz, deixala ali para non levar suciedade para casa nin tal, ou podelas traer ca raíz e depois lavalas. Entón, eso sería unha maneira, rarealas se están demasiado xuntas, pero se queremos, se temos menos, por exemplo, non está a leira visosa, pero ves que cando as vas a apañar teñen espacio suficiente, ou sea, teñen como 5 centímetros entre planta e planta, mínimo así, ou 3, 4, 5 centímetros entre planta e planta, máis ou menos, temos que ir con cuchillo. E coller a rabisa, é que explicarlo así sin vídeo é complicado, pero tela que cortar, deixándolle algunhas follas e deixando o cañoto na terra, porque dai salen novos grelos, aí é de onde van a salir novos grelos, van a grelar arredor, pero iso só é se non tes que rarealos. O sea, se están demasiado xuntos, se vas para apañalos, están a 2 centímetros todas as plantas ou pejadiñas unhas nas outras, recomendoche arrancar, para deixar huecos, para que as que quedan van engordando, sempre van engordando. O sea, ao principio sempre é bo rarear, quitalas con raíz e todo. Pois eu aporco os puerros e nunca me fallaron. Aporco é cortarlle a cabeza. Eu que dixo eu de cortar, que nunca os aporcas. Pois eu aporco os puerros e nunca me fallaron. Non sei que aporco. Explícanos porque non sei. Iso tamén se lle pode facer ás zanorias. Tamén se lle pode facer ás zanorias. Pero non cando as plantas. Senón cando as zanorias botan demasiada folla, pode ser por moitos motivos, e botan demasiadísimas follas. Entón, se tes moita paciencia, incluso lle podes quitar solo as vellas, que é unha traballeira, e se non podes coller así todas xuntas, deixarlle un cacho, sabes, imagínate que teñan unha folla así. Entón, agarralas por arriba, cunha tixeira de podar, cortaslle a parte de arriba, para que siga concentrando. É o mismo caso, o sea, para que concentre a energía en facer raíz, que queremos comer zanahoria, non queremos comer follas, e se bota demasiadas follas, decapítalas. Deixaslle algo sempre, porque teñen que seguir facendo a fotosíntesis. Se non, se lle quitas todo, cabe a posibilidade de que siga botando follas, porque a zanahoria ten a capacidade de seguir. Ti colles unha zanahoria, cortaslle a parte de arriba, pola en agua, e vai a empezar a botar folliñas. Nunca zanahoria, porque eu xa sei que hai vídeos que din que che bota zanahoria, non che bota zanahoria. Pero sí que ten a capacidade de seguir botando follas. Pero mellor é deixarlles algunhas. O sea que a zanahoria ten a mesma maneira de crecer as follas que os puerros. Sempre da parte de dentro para facer follas novas. Sempre, do medio a medio.
Entón, as follas vellas da zanahoria van a estar por afora e as noviñas van a estar por adentro. Si, aínda que as cortes lle deixes 5 centímetros ou 10, vai haber follas novas aí para medrar, sabes? Agarras así e cortas. Aportar es echar tierra. Aportar. A ver. Vamos, dediños arriba. Moitísimas gracias. E tamén, cando poides, explícanos como facemos coas sementes dos allos gigantes. Sei que o primeiro ano non dan. É porque non van a dar o primeiro do ano. Iso xa dan o primeiro ano, María. Dan sempre. O primeiro non dan, pero pedironme 100 euros por 4 cabezas. Mi madriña. Pero si se dan mellor que os... En serio, voume a poñer a vender allos. Voume a poñer a vender allos a... non sei... Pois a 5 euros a cabeza logo, ainda salimos ganando 5, 10, 15, 20 por 20 euros. Vendo cheo 4 cabezas. Que barbaridade. Pareceme tremendo, tremendo. 100 euros. Pero en donde che pediron, ó? Donde che pediron esa barbaridade, María? Non os compres, Iso é unha estafa. Pero unha estafa estafosa, Tremenda. Joder, que barbaridade. Mira, vouche enseñar unha cousa. Que explico... Espera, un pouco máis a caio. Mira, vedes isto? O allo elefante, o allo gigante que nos estaba dicindo aquí María que lle queren cobrar 100 euros por 4... 25 euros por cabeza. Pero que barbaridade. Iso non o costa, Non vale eses cartos, Voume a poñer a vender eu allos, E que barbaridade. Dios mío. Mirade. Nusca, cántasme unha calabaciña chata blanquiña. Tes algún vídeo sobre ela. Como podo secala para decorar? É pequeniña. É que non é unha calabaza, Noelia. Xa sei o que me dis. Vou con isto e depois vou ca calabaza que me pregunta Noelia. Vedes isto? Que diríades que é? A ver, ideme dicindo o que creedes que é isto. A ver. Vou non poñer aquí. Ideme dicindo o que é, que vou buscar a calabaza de Noelia. Vende. Son allos, son dentes de allo. Eu non sei o que é, parecen pistachos. Bueno, a ver, son durísimos, mirade. Isto, escoitade. Oíste descrujir? Bueno, que pensades que é? Eu non sei o que é. Dentes de allo, son dentes de allo. Dentes de allo. Son moi duros, Bueno, agora vos digo o que é. Noelia, preguntábasme por isto? Por estas cabasiñas? Porque realmente isto non son calabazas. Isto realmente allos elefante. Son semillas, sí, José Manuel preguntaba de que comprei os 8 euros o kilo. Bueno, 8 euros o kilo está ben porque, a ver, nun kilo mete ao mellor, eu que sei, 12, 15 cabezas ou así, bueno, 8 euros o kilo, sí, pero 100 euros 4 cabezas, cuidado, Son ajos elefante, son os fillos que lle salen nas raíces. Moi ben! Os fillos dos allos elefante. Pois sí que o son. A ver se Noelia me di se son estas as calabazas que me está dicindo e dígolle, porque realmente non son calabazas, son calabasíns. Mirade, isto, o dente de allo, 200... moi ben! 200 me gusta, muchísimas gracias, joi. É que sí, é unha maravilla. É que xa son as 9 en punto. Últimas cousas que dixo, dientes de ajo, pregunto. Que o estás preguntando. Pistachos, non son pistachos. Son dentes de allo. Mirade, o allo elefante é tan maravilloso. Iso que hai xente que di, iso non se come, iso non... Son tan bonitos e tan ricos que vos vou explicar unha cousa. Os allos elefante en Italia chámanse os allos dos enamorados, porque é un tipo de allo que, bueno, como sabedes, o allo rojo ten moitísima forza. Ti comes allo crudo ou así e botas todo o día con sabor a allo. Que son os dientes de allos colgantes.
Pois, sí. Esa non sei o que estaba dicindo. Que se chaman os allos dos enamorados porque son uns allos máis suaves en sabor que calquera outro tipo de allo, igualmente rico, para min é riquísimo igual, ten un sabor moi suave, non ten o deje ese na boca do allo rojo. Entón chaman os allos dos enamorados porque poden comer a comida con allo e pois podense dar os besos sin que teñan sabor a allo. Por iso se chaman en Italia, que algo de amor saben os italianos, que chamanse os allos dos enamorados. Bueno, pois o allo elefante pode botar dous tipos de cabezas. Un tipo de cabeza é o que vai a botar os allos grandes, que pode botar 2, 3, 4 ou 5 dentes de allo solo en cada cabeza. E son moi grandes, porque cada cabeza de allo ten, non sei se teño aquí alguna, creo que non, pero cada cabeza de allo ten o tamaño de unha naranxa, por exemplo, grande, unha naranxa, un pomelo grande, o sea, son cabezas de allo moi grandes, e cada dente de allo ten o tamaño dunha mandarina, o sea, grandísimos. Se son os que lle chaman os allos dos enamorados, que teñen menos sabor a allo, digamos, aparte de que as súas propiedades para o noso corpo, tanto como antiinflamatorias, como fungicidas, como antibióticas, que ten moitísimo poder, é o mismo, o sea, ten o mismo poder. Despois, nacen outro tipo de allo que é como se fora unha sola cabeza, o sea, parece unha cebola, un allo cebola, que tamén está riquísimo, que eu non sei por que a xente di, chamanse as allas e non se comen. Sí se comen, que non os comas ti é a parte, pero se plantas dentes de allo vanche a salir cabezas de allo, e se plantas o que lle chaman as allas, que é como se fora unha cebola allo, vanche a salir allas, o sea, cebola allo, nunca un allo, unha cabeza de allos dividido. E, sean uns, sean outros, vanche a botar sempre este tipo de allos. Este é un allo que eu non sei como non teñen catalogado como unha delicatessen, porque para min isto, mira que me gusta o allo, pero estes, para min, son os máis, dos máis ricos que hai. Teñen unha casca dura, se o deixamos secar dura como un cacahuete, igualito que un cacahuete. Se está seca, como neste caso, porque se teñen tempo, ten como unha segunda cáscara, como podedes ver aquí, que é como a cáscara da castaña, como a cáscara do cacahuete, que primeiro ten a casca dura, despois ten a casquiña blanda, e despois está o fruto. Vos mirade que dente de allo tan bonito. Eu non sei se o chegades a ver, aquí no escuro, a ver, aquí. Mirade que cousa tan bonita, parece unha perla. O sea, e o seu sabor non ten máis que ver con un dente de allo rojo, dos rojos de toda a vida, do allo fuerte, que é que esta pica, que é co dente de allo elefante, do que se chama o allo dos enamorados. Sabíades que é bo comer allo, non? Crudo. Pois é bo. Bueno, pois eso, que estes son os dentes de allo, como dicían por aquí, que eran como colgantes, que son dos dentes de allo elefante. Daqui, se sementamos isto, o que vamos a obter é unha plántula que depois temos que trasplantar para facer cabeza de allo elefante que se divide en dentes de allo. Non fai a cabeza de haya, fai a cabeza grande de allo separado. Maravilloso. Este allo, maravilloso. E Alicia, e xa por último xa nos imos, non sei se Alicia se refería a isto. Me imagino que si, Alicia, esas semillas se poden sembrar. Sí, se poden sembrar, pero é como de doble año. É como si semillas de unha cebola. Ti plantas as semillas da cebola e despois tens que trasplantar esa planta para facer cebola. Cando está a cebola lista, tela que recoller, despois tela que volver a plantar, dali a 2 meses ou 3, porque a cebola bota todo o ano na terra, tela que volver a plantar para que esa cebola grele e bote semillas. E dali a 3 ou 4 meses volves a ter semillas para volver a plantar cebola. Pero é como bianual.
Entón, estes allos é como a semente da cebola, sería como bianual, pero, bueno, eu prefiero plantar dentes de allo porque os teño, porque os gardo sempre os mellores e máis bonitos. Se a Alicia me falaba isto chamase calabaza Peter Pan, pero realmente non é unha calabaza, é un calabacín. Para que cure, para que che dure, que non che aseguro que che vai a durar, porque unha calabaza ten unha corteza dura, e un calabacín non tanto. Se a queres conservar para todo o ano, eu esta jardina, para quitarlle as sementes para plantar para o ano que ven, para ter semente. Pero para isto, tens que deixala crecer na planta hasta o final da planta, hasta que a planta morra, o sea, tela que deixar que se encurta, esta xa está máis tierna. Esta, cando se recolle da súa planta, pódese comer como un calabacín, cómeselle a piel e todo. É moi parecido, máis parecido a un calabacín. De feito, non é unha calabaza. Os xoves está na radio. Sí, os jueves estou na radio, Podedes mandar mensajes ao lunes, o martes, o miércoles, ou o jueves, ou cando queirades. Así que, para secala para decorar, porque é moi pequena, vale. Se a deixastes crecer na planta e ten a casca un pouco dura, é posible que che dure, porque non hai outra maneira de conseguir que sea eterna, que dure, porque non é unha calabaza, repito, é un calabacín. Se lle deixamos engordar a piel de fora na súa planta e con moitísimo cuidado, moitísimo, a poñemos a curar en un sitio onde non lle dé o sol, non lle deamos nin un mínimo golpe, nin un mínimo, porque senón nese lado vai a facer mella, vai a pudrir. Ao mellor consigues jardala, pero iso, ten que curarse ben na planta. Ese calabacín está moi rico. Hai no si en blanco, mas hai no tamén en verde. Bueno, miña querida xentiña, bueno, que te digo, que es eso, que es lo que... Non entendí. Miña querida xentiña, como sempre, darvos as gracias. Moi interesante todo o que explicas. Moitísimas gracias, Mari Carmen. Eu voume que teño castañas xa. Marcha, Cristina, tes castañas asadas, marcha xa. Veña, miña querida xentiña, toda que estades aí, moitísimas gracias por formar parte deste día, por estar aquí conmigo, por acompañarme, por estar aquí casi 200 personas, os 200 likes arriba, que iso está genial, a xente xa se está empezando a despedir, que teñades moi boa semana, espero as vosas consultas para a radio. Recordade que agora estou na radio todos os jueves, máis ou menos a partir das 4:30 hasta as 5 en punto, contestando as vosas preguntas. O que últimamente só vou para contestar as preguntas dos meus followers preferidos, que sondes vos as que me mandades as vosas preguntas. Encantadísima. Miña querida xente, como digo sempre, cuidádevos, portádevos ben e sede moi felices, pero sobre todo sede moi felices. Miña, deica.